O curso xa en marcha a área de actividades culturais do campus de Ourense, propónlle aos membros da comunidade universitaria este cuadrimestre 13 alternativas que van desde o teatro ata intervención asistida con cans, seguindo a liña de traballo de edicións anteriores. A programación mestura a repetición de propostas con máis éxito con novas opcións xurdidas da iniciativa de membros da comunidade. A matrícula en liña está aberta desde onte ata o 4 de outubro manténdose o prezo de 40 euros para o público xeral e 26 para os membros da comunidade universitaria. As novidades este ano son obradoiros de intervención asistida por Canse Cadelas, de fotografía e xénero e de alcoole menores. Tamén se convoca agora a matrícula nas aulas de teatro e danza que se imparten ao longo de todo o curso académico no campus. Trátase das aulas de teatro Rosaura, Aberta, os que se inician nas artes escénicas. Cordelia, destinada aos que xa xa teñen algo de experiencia. E Mari Castaña, para os máis avanzados, A estes tres niveis engadeuselle a aula de Teatro Infantil Gepeto, baixo a dirección de Fernando da Costa e coa docencia do grupo Sarabela Teatro. Ase os participantes formaránse coa aliciente de que actuarán nalgúnas das principais mostras de teatro da cidade, como é a Miteu, ou incluso irán de Xira, por diferentes puntos da xeografía estatal, como é o caso dos inscritos en Maricastaña. Ademais das aulas de teatro, o campus conta cunha aula de danza contemporánea chamada de Outras, impartida polo grupo traspediante que ofrece ao seu alumnado a oportunidade de, ademais de formarse, actuar en diferentes mostras universitarias.